todos. Benvidos a este acto de presentación do libro Castelo de Miño, Loita, Represión, Expolio, Desastre Ecolóxico e Desastre Humano, do noso Arturo Reguera, ateneísta de primeira hora e persoa sempre comprometida co país. O Ateneo de Santiago, en primeiro lugar, quere agradecer a súa escolla para levar a cabo este acto aquí, Ateneo, especialmente pola significación que ten Castelo de Miño, que ten e que tivo na historia contemporánea de Galicia, xa que a loita campesiña que tuvo lugar en torno do ano 1966, é dicir, fai máis de 50 anos, foi, sin dúbida ninguna, un punto neurálxico da loita campesiña en Galicia, precisamente contra un encoro que Fenosa tiña proxectado e que asolaría amplias extensións de labradío que tuveron importantes consecuencias na vida dos labregos do entorno. Este feito se convertiría realmente nun fito histórico de resistencia contra o caciquismo, contra o expolio dos recursos naturais, precisamente nun momento onde empezaban a aflorar os movimentos sociopolíticos contra a ditadura franquista. Xunto co autor, Arturo Reguera, intervirán dous destacados intelectuales galegos, Ricardo Rubiarán, en nome da Fundación 10 de Marzo, editora do libro, e Xesús Alonso Montero, presidente da Real Academia Galega, que teñen xa a palabra. Moitas grazas. En nome da Fundación 10 de Marzo, editora deste libro, damos as grazas a todo o público asistente, por suposto, e ao Ateneo por ter acumillado esta novidade bibliográfica. Falar de dous amigos que componen un bon dueto para unha obra deste tipo é difícil, e é difícil por unha razón, é dicir, son amigos, pero aparte deso, o mestre e o profesor Alonso Montero, pois todos bebimos nel, todos aprendimos con el. Arturo coñezo desde hai moito tempo, e de feito este traballo de Arturo pois tamén ten unha base e unha relación estreita co traballo bibliográfico coa Fundación 10 de Marzo na que hoxe estou comprometido na súa área de historia. E digo isto porque unha das primeiras veces que se tratou de poñer en valor aquel escenario de loita foi a raíz daquela famosa exposición do 68 estudantil, onde, por vez primeira, fora do marco das organizacións protopolíticas que daquela comezaban a poñerse a andar, había outra serie de elementos transversais dentro do estudantado, e un dos máis importantes lugares foi a loita contra o encoro de Castelo de Miño. Por outro lado, Xesús Alonso Montero era unha persoa oriunda da zona, ben coñecedora de todos os avatares que aconteceron daquela, mesmo o seu compromiso militante desde principios dos 60 dentro do Partido Comunista, que tamén foi un dos activos que participaron nesa loita xunto ca UPEGA e que por primeira vez de forma unitaria apareceron traballando sociopolíticamente naquel conflito. Arturo Reguera despois, como máis estamos prácticamente en familia, vexo moitas caras coñecidas, participantes naquele libro coñecido tamén, Compostela 16 testemunhos,
dos que moita xente participou, e tamén participara Arturo naquela edición que fixera a Universidade de Santiago sobre diferentes temáticas do movimento universitario do 68. Pois ben, a partir daquel libro fixo unha ampliación daquele artigo moi interesante que de Castrelo se teña feito algunhas cousas, de Raúl Soutelo, que tamén está por aquí, de algún militante do PC que tamén fixo, como José Arias, que se fixo a súa biografía, editado pola Fundación, pero un traballo de síntese, como é o de Arturo Reguera, que viviu en primeira persoa aqueles momentos, é moi importante e dá a coñecer determinadas claves que, si pasa o tempo, a mellor non serían fáciles de interpretar. Eu simplemente agradecerlle ao seu traballo, a Xesús, por acompañalo, digamos, e darlle a man e motivalo para escribir este traballo, e a todos vos de corazón tamén moitas gracias por acudir a este acto. A continuación, Xesús toma a palabra. Boas tardes. Ia dicir, miñas donas, meus señores, por aquí somos todos amigos. Eu acabo de abrazar a 4 ou 5 vellos amigos que vexo moi de vez en cando. O único que lles dixen é canto me alegro que de Grándola veña de vez en cando Arturo, porque así teño a ocasión de ver a certos amigos. Algúns deles, para a desgracia deles, que foron alumnos meus, pero son tan boas persoas que aínda me saúdan con gran afecto, o que quere dicir que o ser humano é unha criatura bastante imprevisible. Dito isto, estamos en familia, pero, bueno, hai persoas para as que o maio do ano 1966 xa empeza a quedar un pouco lonxe, por exemplo, para os fillos de Arturo, incluso para o que xa non é máis novo, e non digamos para Ana, que é a máis nova dos dous fillos. Entón, iso como cando se edita a Ilíada e a Odisea, incluso para os gregos hai que poñer moitas notas. Hoxe, se se fala da homenaxe que houve no Hotel Roma en Ourense o 15 de maio de 1966, forzosamente hai que poñer unha chea de notas ao pé de página. Que era o Hotel Roma, casi que era Ourense no ano 1966, e a quen se lle facía unha homenaxe onde houve máis de 300 persoas e quizáis centos e centos de adhesións do que daquela xa se chamaba os intelectuais. Deses intelectuais, un número elevado foron pois adhesións que viñeron de Barcelona, en xeral de Cataluña, e que viñeron da man, como casi sempre nestes casos, de Basilio Losada. Bueno, Celso Emilio Ferreiro é conhecido por todo o mundo, e Celso Emilio Ferreiro ia iniciar 8 ou 10 días despois unha especie de extraño exilio, non lle vamos chamar emigración, porque tiña moitas dificultades económicas, políticas e doutra índole, e ten a oportunidade de que na Irmandade Galega de Caracas acaba de gañar as eleccións o que eles chaman no seu argot a plancha de esquerdas. Entón tiñan unha pequena emisora, daban unhas clases de galego e de literatura galega e pensaron que o home ideal, que por outra parte estaba nunha situación económica bastante difícil, sería Celso Emilio. E alá se vai Celso Emilio. E todos pensamos que a Celso Emilio había que despedilo convertendo a Celso Emilio nun texto, para falar del, para glosalo, pero tamén nun pretexto. O pretexto é que, desde había algún tempo, todo o mundo sabía que dentro de un ano, quizáis de 2, foron 3, sería asunagada unha das veigas máis feraces que hai en Galicia. A veiga que hoxe se chama de Castrelo de Miño, porque tamén o propio Arturo titula o seu libro Castrelo de Miño e fala sobre o encoro ou o embalse de Castrelo de Miño por unha razón que os que somos dali, como a min, sabemos moi ben,
Castelo de Miño está na marxe esquerda do río Miño, pero a veiga de Ventosela, que é maior que a asulagada de Castelo de Miño, está na dereita. A veiga de Ventosela é a veiga da aldea onde naceu miña nai, e onde eu aprendín a falar o galego desde o ano 1938. Nesa veiga, meus pais tiñan 3 eiros, 2 viñas pequenas e unha veiga de millo. Eu, polo tanto, de neno e de mozote, e incluso na época en que era estudante universitario, traballaba con meus pais nas vacacións neses eiros. Non hai vez que non vaya a Ventosela que non trate de detectar en que lugar estaban os eiros onde eu andaba, por certo, de moi mala gaña, coa eixada ao lombo traballando naqueles eiros, porque a min dixeronme moitas veces, eu preguntaronme por que tuvera un certo éxito nos estudos, porque eu o que non quería era ser labrador. Non digo labrego porque nós éramos labradores, todavía non estamos. El labrego era Neiravilas. Por eso Neiravilas tuvo que emigrar, e eu, cando ele emigraba, pude ir estudiar á Universidade de Madrid, porque eu non era fillo de labrego, era fillo de labrador. Ainda hai esa pequena diferencia. Celso Emilio, bueno, vai ser obxecto dunha homenaxe moi importante, e a razón pola que estou eu aquí é porque, en principio, prologuei este libriño, do que estou moi honrado, non moi satisfeito, porque todas as cousas as facemos a presa, e gustaríame moito ter moito máis tempo para facer un prólogo máis matizado e probablemente un pouquinho máis amplo. Bueno, pero eu tamén estou aquí porque, sen ser eu exactamente un especialista en problemas do encoro de Castelo de Miño, non hai ninguna razón para que eu non teña un certo coñecemento daquela realidade social, daquela realidade agrícola, daquela realidade económica, daquela realidade laboral, porque, bueno, os meus pais vivían ali, eu traballei de pequeno ali, e eu coñecía moi ben a mentalidade dos campesiños de Ventosela, de Castelo de Miño, que era unha mentalidade, todo hai que decirlo, porque xa nos pasou o sarampelo do marxismo. É dicir, o povo reivindicativo, sempre loitador, e que nun 90% que quere a revolución. Aquel povo era bastante reaccionario. Eu recordo que un dos desafíos máis grandes que en política no Partido Comunista tive eu é que lle mandei unha especie de reprimenda cariñosa a Santiago Álvarez, que era o noso xefe, porque eu acababa de oír en Radio España Independente, estación pirenaica, que non estaba nos Pirineos, estaba en Bucarest, en Praga, como é sabido, porque Santiago Álvarez, sinceramente, estaba convencido de que unha parte, non digo grande, pero unha parte significativa dos campesinos non querían vender. Non querían vender porque a terra era deles, a terra podía ser máis productiva, non hai ninguna razón para que nunha ditadura como este nos fagan este espolio. Claro, esta é unha actitude, non sei se revolucionaria, pero unha actitude reivindicativa moi grande. E eu, que coñecía meu pai, que coñecía os meus tíos, que coñecía o meu irmán maior, que coñecía moita xente porque fora a escola, ainda que alguna delas xa emigrara, eu sabía que todos querían vender. O que pasa que o mellor para vender ben é dicir que eu non quero vender. Non quero vender, ainda que vostede me pague o Banco Pastor. Digo o Banco Pastor e non estou cometendo ningún lapsus, porque aquí o antagonista é don Pedro Gabriel de la Maza, aquel, os rapaces novos, como Arturo, como Federico Ordaz, como Marisa Melón, chamaban don Pedro I el Inundador. A loita é unha loita curiosa, pero unha loita que antes de que os campesiños se mobilicen, é unha loita en principio intelectual, e é curioso, daquela ainda non estaba de moda, digamos, no argot do Partido Comunista de España, a unión das forzas do traballo coas forzas da cultura. Esa sería unha formulación que viría un pouco despois, pero no caso de Castelo de Miño deuse esa especie de vinculación das forzas do traballo, os campesiños que eran reacios a vender, os campesiños que nunha mínima parte protestaron, queimaron un barracón, enfrontáronse á Garda Civil, e os intelectuais, pero todo naceu o 15 de maio.
Eu creo que se non hai a homenaxe a Celso Emilio Ferreiro, o destino de Castelo de Miño sería outro, mellor dito, sería o mesmo. Pero quero dicir que a configuración da loita contra o encoro e contra a Badré de la Maza sería moito menor. Tense dito moitas veces que a homenaxe a Celso Emilio Ferreiro, que é a homenaxe a un poeta, é a primeira homenaxe que se fai en Galicia, pero que non organizan os galeguistas que vamos a chamar oficiais, os galeguistas de Galaxia, como Piñeiro. Eu reproduzo parte dunha carta de Piñeiro a Basilio Losada dicindo eu non teño nada que ver con iso. Eles son uns demagogos, alá eles, seguramente Celso Emilio Ferreiro está moi satisfeito de ser utilizado e, en efecto, nos tratamos de utilizar legitimamente a Celso Emilio Ferreiro nesta acción. O que non se ten contado, porque na historiografía galega eu creo que despois do libro, do breve libro, desta breve pero sustanciosa e densa monografía de Arturo Reguera, eu creo que a historiografía a partir de agora ten que cambiar. Ten que cambiar pensar que, non o digo pro domo mea, nin estamos en campaña electoral, por outra parte o Partido Comunista non se presenta ás eleccións. Por lo tanto, se en algún momento estou un pouco gavancioso co Partido Comunista, repito, non hai ninguna intención electoral no meu caso. Pero eu creo que o gran protagonismo da loita levouno desde o principio do principio o Partido Comunista. E o principio está no 15 de maio. E o 15 de maio, no que fora o Hotel Roma, que xa non funcionaba como tal, ali estamos máis de 300 persoas, as adhesións. No libro veñen dúas fotos moi significativas con personalidades como Otero Pedrallo, como don Albino Núñez, do que logo volverei falar, como o propio Celso Emilio Ferreiro, Luis Soto, a nai de Luis Soto, etc. 8 ou 10 días antes, Méndez Ferrín e máis eu reunímonos unha noite, eu creo que era un sábado, no despacho de Amadeu Varela. Amadeu Varela era abogado, Amadeu Varela era maior que nós, maior incluso que Celso Emilio, non digamos que Ferrín e Camín, que era maior que Ferrín. Pero Amadeu Varela xa levaba parte dos pleitos en favor dos campesiños de Castelo de Miño. Amadeu Varela viña da República, non sei se era moi galeguista ou pouco galeguista, pero en todo caso a súa implicación, ata onde eu entendía daquela, porque agora hai que matizar tamén a biografía de Amadeu Varela despois de algunhas afirmacións de Arturo Reguera. Entonces, a nosa relación era moi boa con Amadeu Varela e unha noite citámonos ali 4 persoas, Méndez Ferrín e máis eu, que non éramos clandestinos, el representando a Unión do Pobo Galego e el representando o Partido Comunista. Pero ali estaban tamén, por parte da Unión do Pobo Galego, Luis Soto. Luis Soto, que non era exactamente clandestino, se queremos falar cunha certa precisión. Luis Soto era un exiliado que pertencía no 36 ao Partido Comunista, abandonar o Partido Comunista había pouco, e xa no Partido Comunista tiña unhas tendencias de tipo galeguista que foron os que levaron a Luis Soto a ser un dos fundadores o día 25 de xullo de 1964, aquí nas aforas de Santiago, nunha taberna, da Unión do Pobo Galego. Moi amigo de Ferrín, de Celso Emilio Ferreiro, que tamén está no acto fundacional, de María Xosé Teizán, daquela muller de Méndez Ferrín, etc. E hai unha cuarta persoa que é Anselmo, está aí, pero que para nós era Antonio, un clandestino, a quen eu vía, sendo militante do partido, por segunda vez. Non sabía como se chamaba. Só bastante despois soubo que era o marido de Tina. E Tina é unha heroína. É unha heroína polo que fixo. Pero, sobre todo, é unha heroína desde que... Vou citar, claro, que hai xente nova se cadra oíron falar de Manuel Fraga Iribarne. Vou citar a Manuel Fraga Iribarne, que a Tina, muller dun mineiro,
que é o clandestino que está en Mario no despacho da Madre Varela con Méndez Ferrín, con Luis Soto e conmigo, a policía colleuna e cortoulle o pelo ao celo. Algún reporteiro francés ou inglés preguntoulle a Fraga si eso que se fixo con Guine era tortura, e dice, no, é só un corto de pelo o que le hicimos a esta dama. Digo eu, si a súa muller a meten á forza dous policías nunha cela da comisaría e lle cortan a raba o pelo ao cero, eso sí que é unha dama, é tortura ou non é tortura? Pois ben, o marido de Tina era o que está... Eu non sabía que era o marido de Tina, porque o de Tina fora no ano 1962. Remito-vos ao famoso manifesto dos intelectuais de Barcelona e de Madrid, fundamentalmente, denunciando a tortura. Por eso Fraga Iribarne saía a palestra dicindo que aquela non era tortura. É evidente que Méndez Ferrín e máis eu éramos catedráticos de literatura, por lo tanto, algo de poesía sabíamos, e enténdese que a nosa consideración para a poesía de Celso Emilio Ferreiro era unha consideración que estaba á altura, creo que de Celso Emilio Ferreiro, e dos coñecementos que se supoñen a persoas que son catedráticos de literatura naquele momento. Pero, ao mesmo tempo, nos estamos nunha reunión clandestina organizando unha homenaxe en que non se vai converter a sobremesa nunha especie de xogos florais en que se reciten versos, incluso versos non reivindicativos, que os hai na poesía de Celso Emilio Ferreiro, sino versos sobre Celso Emilio Ferreiro, falando do simpático que é, falando do ben que tocaba o pandeiro, porque Celso Emilio Ferreiro foi un gran poeta, sobre todo foi un xenial pandeireiro. Non sei se Antón Santamarina sabía eso, pero xa me gustaría que tuveras un pandeireiro ao teu lado cando ti tocas a zanfona. Pero bueno, eu que son desa escola, se cada algún día damos un xeito. Quero decir que nos organizamos un homenaxe político-cultural, dito así, dunha maneira para que se entenda. Luis Soto foi o que pagou o autobús. Aquí hai persoas que foron naquele autobús e que non me deixarán mentir, porque creo que a ninguén se descobrou ese autobús. Logo houve outro autobús en que viñeron os campesiños, ou non sei se o pagou Luis Soto ou pagaron eles, porque había varias mesas que estaban protagonizadas por campesiños que sabían que a homenaxe a Celso Emilio Ferreiro tiña que ver con eles. En todo caso, Celso Emilio Ferreiro, que daquela nunca escribira nin medio verso sobre o Castrelo de Miño, en todo caso, era un poeta que estaba cos asoballados, era un poeta que estaba co proletariado rural, por tanto, era o poeta dos campesinos, non era Álvaro Cunqueiro, non era Díaz Castro, sí que o era Celso Emilio Ferreiro. E logo estábamos estudantes, e houve dous estudantes que tiveron un protagonismo especial. Un, Arturo Reguera, que falaron primeiro o Otero Pedrallo, xa direi por qué. Primeiro, porque debería de falar o último, pero bueno, daquela estrategia era outra. Falamos persoas que daquela aínda non estábamos consagrados, como Méndez Ferrín e máis eu. E polos estudantes falou Arturo Reguera e falou Josefa Román Costa, que levo 15 días detrás dela, é unha médica xubilada no hospital de Lugo e de Chantada, fora alumna miña cando estudou magisterio, porque logo fixo medicina aquí, que terminou en Barcelona. Que, por certo, agora vou dicir aquí diante de todo o mundo, Arturo, tens que aguantarme como teu profesor, eu creín que Arturo Reguera sempre estivera no Partido Comunista, pois daquela estaba na UPG, e eu sin saberlo. Por lo tanto, el fala pola UPG, e isto debe de ser unha cousa de Ferrín, de Luis Soto, porque a min meteron un gol diante dos meus propios futillos. E Josefa Román Costa, que non sei se alguna vez chegou a militar así estrictamente no partido, pero si a ser compañeira de viaxe como mínimo, ela falou en nome do partido. Eu lendo o libro de Arturo Reguera, estuve a punto de non prorrogar o libro, porque tuve enganado durante 60 anos aproximadamente, militando na UPG. Pero bueno, logo reconsiderache a cousa, violache,
volviche ao seno do Partido Comunista. Nos queríamos que hoxe falase aquí, a beira de Arturo Reguera, Josefa Román Costa, pero debe estar por aí no viaxe de vocacións, porque persoas que eu teño movilizadas en Lugo non dan con ela, e incluso un gran amigo meu, que casi vive porta con porta con ela. Como foi a estrategia oratoria? Eu recordo que, algo así como media hora antes do banquete, a xente estaba fora, había moita xente alrededor do Toro Pedrallo, e eu digo a man de Ferrín, isto que vou dicir aquí quero que se contextualice ben. Eu teño 9 anos máis que Ferrín, daquelas moitos anos, 9 anos e medio. Eu quizáis teño unha madurez persoal que ele ainda non ten, e digo eu, mira, quen pode salvarnos o acto é don Ramón, é mellor que don Ramón non quede para o final. Don Ramón convén que fale ele ao principio, coa súa autoritas e co seu prestixio, ainda que diga cousas que a nós non nos van tolerar. Ditas por ele, en todo caso, bueno, vai favorecer os outros oradores, que eran Manuel María, Antonio Tobar, eu, o propio Ferrín, Castro Viejo, incluso unha persoa tan de dereitas como Castro Viejo, que, como sabedes, era un home bo bebedor de viño, e cando vai falar, el pasa ao meu lado e pregúntame, crendo que eu era o organizador daquelo, os organizadores eran o grupo pegar. E dice, eu que vou dicir? Dice, como? Ti tes que dicir máis que ninguén de nós. Que vai ser de ti se acaban co viño de Castelo de Miño? Entonces arremeteu contra Fenosa, porque claro, para ele era moi grave na súa biografía ter que renunciar ao vino do Ribeiro. Bueno, esa é un pouco en broma, pero o certo é que don Ramón Otero Pedrallo casi non se centrou no Val de Castelo de Miño nin nos campesiños. Otero Pedrallo marchouse á Guerra Civil, o 36. Entonces, pensando en Celso Emilio, que de Celanova, pensou no convento de Celanova, que foi prisión desde o ano 1936 hasta moito despois de terminada a guerra. E onde estiveron camaradas seus, irmáns seus, amigos seus, discípulos seus, presos ali, e quizáis algúns mortos ou paseados. Entonces, de feito, foi un pouco excesivo, porque será un tema, porque falar dos campesiños tiña outro sentido. Só nun momento, esa brillantez que tiña don Ramón, iluminado polos deuses da oratoria, que a él asistían frecuentemente, dixo, estamos rotundamente contra todo feudalismo hidroeléctrico. O feudalismo hidroeléctrico iba por don Pedro Barrié de la Maza. Eu non tiven tempo, pero quería, algún día o poñerei por escrito, nalgún libro deses que organiza Ricardo Gurrialán, pero por que se fai o encoro de Castelo de Miño no ano 66? Porque fixéronse moitos encoros tamén no Río Miño. Pero o ano 66 é 9 anos antes da morte de Franco. Aí o franquismo xa ten que andar con pés de plomo. Pero claro, quen quere facer o encoro de Castelo de Miño é un señor feudal. É Pedro Barrié de la Maza. E ainda non se ten falado debidamente de que Pedro Barrié de la Maza é un dos grandes financeiros da Guerra Civil. Como foi o que lle resolveu o problema aos franquistas da Coruña ao facer aquela colecta para conseguir o Pazo de Meirás para Franco, que se conseguiu. E aí hai un problema. Eu levo 6 meses solicitando visitar ese pazo e ainda non conseguín, ainda non tiven permiso. É unha cuestión que está aí para que se diga que Franco morreu. Esa é unha equivocación que teñen os historiadores. Bueno, o certo é que debíalle moitos favores a Pedro Barrié de la Maza, porque eu creo hasta onde Franco podía entender este problema, pero supoño que calquera dos seus asesores en economía, en medio ambiente, en socioloxía,
Si calquera lle diría, mire, excelencia, sabe como se resolve isto? Porque eso é un argumento que todos nós utilizamos, incluso aqueles que, como a mí, non sabíamos nada daquela, nin hoxe, de economía. Se o encoro de Castrelo de Miño non se fai aquí, e se fai 300 metros máis abaixo, seguramente costaba 4 ou 5 veces máis. Pero o que houbera asolagado eran uns penedos e media dúcia de cabras que andaban chimpando por ali, por aqueles montes, pero costaría que moito máis a empresa. Naturalmente, está claro que naquel val basta poñer unha pedra aquí, dito así, de unha maneira un tanto rudimentaria, para que o encoro se produza. Eso foi. Así que Franco non estaba en condicións de decirlle que non a quen tanto apoyara nun momento decisivo da súa biografía política, que foi o principio da Guerra Civil. Bueno, todo isto nós non o sabíamos, non o tiñamos claro. Nós, os militantes do Partido Comunista, os militantes da UPG, éramos antifranquistas, éramos de esquerdas, tiñamos que defender os campesiños e ao mesmo tempo a nosa loita era unha loita en favor dos campesiños, unha loita contra a ditadura franquista e de alguma maneira unha loita sempre polo socialismo, porque toda loita é sempre unha loita polo socialismo. E aí estivemos. Eu estou hoxe aquí, primeiro, porque era militante do Partido Comunista, e segundo, porque eu era dali. E algunhas cousas, como eu demostrei ao meu vello, admirado e querido Santiago Álvarez, que por outra parte sabía moito da mentalidade campesiña, porque ele era campesiño do Barco de Valdeorras, e foi hasta os 20 ou 22 anos en que viviu, hasta o ano 36, nunha aldea dali de Valdeorras. Ben, este foi. E aquí está a homenaxe a Celso Emilio Ferreiro, que foi unha caixa de resonancia extraordinaria, porque non o día seguinte, que era luns, porque isto foi un domingo, non? Sí. Houbo foras de luns que non deron noticia, pero a partir do martes, en que volvía a edición dos periódicos normais, houbo, e eu reproduzo parte da reportaxe del Progreso de Lugo, que non se caracterizaba por ser un periódico de esquerdas, nunha época en que non había periódicos de esquerdas, e dentro dos periódicos de dereitas que había na Galicia de 1966, quizáis un dos máis de dereitas era aquel periódico de Lugo. Pero eu creo que o periodista, perfil que me desapareceu, debía de ter unhas inquedanzas moi próximas a nós e con certas cautelas fixo a reportaxe que calquera de nós faría. Por iso eu reproducín este relato do periodista de Lugo casi na súa totalidade. E a partir de aí, primeiro a opinión pública galega, iso que se chama a opinión pública. A opinión pública son profesores, son estudantes que teñen inquedanzas, son obreiros que daquelas xa están en comisións obreiras, son letrados, pouco máis. Será a opinión pública, pero 15 días antes a opinión pública do encoro de Castrelo de Miño non sabía nada de que sería un atentado, como se dixa no título do libro que hoxe nos convoca aquí, un atentado contra a feracidade daquel val, contra o medio ambiente, contra a ecoloxía, é dicir, contra intereses moi lexítimos non só das xentes que traballaban ali, sino na economía global do país galego, porque algún día, se cadra, haberá que abrir o Miño de novo por aí e volver á veiga de Ventosela e á veiga de Castrelo de Miño, como eu o coñecín cando era neno e mozote e traballaba a veiga do meu pai neses 3 pequenos eiros que tiñamos na comarca de Ventosela. Isto é no ano 66, a loita empeza ese 15 de maio, continúa durante os meses do 66, 67, 68, 69, hasta que se inaugura. Realmente Arturo fai un relato moi didáctico, un relato que é moi aleccionador, e sobre todo Arturo, ainda que as fotos non son así moi luminosas, porque algunhas foron feitas
con cámaras daquela, e por outra parte en condicións como a da parella da Garda Civil, en condicións que non eran ni moito menos óptimas, pero son moi reveladoras esas fotos. Por exemplo, hai unha foto que está en Ventosela, estou moi orgulloso diso, que é a aldea de miña nai, é onde eu aprendín a falar o galego a partir de 1938, tinha 9 anos, e un mes. Pois en Ventosela hai ali unha especie de extraño alegato contra a política de emigración do franquismo. Ourense de Ventosela é emigración. O destino, despois da falcatruada que don Pedro García de la Maza, el inundador, nos vai facer, vai ser emigrar, agora xa non a Argentina ou a Cuba, sino a Alemania, a Suiza, a Francia ou a donde fose. Non está mal a foto da Garda Civil, está ben a foto en que se di Franco sí, Fenosa non, porque é probable que moitos dos eslogans que como grafitis figuran por aí, algún aínda queda, foron obras de algúns comunistas, porque había 4 ou 5 comunistas na zona, organizados, é dicir, xente organizada que non tiñan outros partidos políticos e que tiñamos nós, por tanto, xente dali, como Arias, que deixou as súas memorias, e que sabía moi ben que había que templar o discurso. É dicir, non había que dicir viva o socialismo, viva o comunismo soviético. Eu creo que era moi importante, moi eficaz decir Franco sí, Fenosa non. Primeiro hai que acabar con Fenosa, logo xa falaremos de Franco. A cuestión era esa. Todo isto prodúcese en España cando en España xa sucedeu algo moi importante, porque aquí hai os que son algo maiores que o saben moi ben. Eu creo que na España de Franco hai dúas grandes épocas, a anterior ao 62 e a posterior ao 62. Porque o 68 ven o 62 en boa parte. O 62 son as folgas dos mineiros de Asturias de abril e maio do 62. Eu ingreso no Partido Comunista a 1 de maio, eu por presumir sempre digo que o 1 de maio, pero iso é para que queden as biografías. Estaba en ingresar no Partido Comunista o 1 de maio, se cada foi o 2 ou foi o 3. Porque ingreso eu no Partido Comunista a 1 de maio do ano 62? Bueno, porque eu estou sendo solicitado, estou sendo compelido por un contexto. Podía suceder eso un ano antes, que eu tiña máis ou menos as mesmas ideas. As mesmas ideas é que eu quería estar nunha organización de esquerdas antifranquista. E quizáis se houvese encontrado o PSOE, sendo socialista, claro. Pois eu, como dixo Vázquez Montalbán, militaría no Partido Socialista, pero non había máis que o Partido Comunista. E ben, nese momento, é dicir, todos estamos sendo impelidos a facer algo, a organizarnos, a buscar xente, e, bueno, danse unhas determinadas circunstancias polas cuales eu a 1 de maio do ano 62, pero despois desas formas. Ben, estamos, polo tanto, na España franquista posterior ao ano 62. E, claro, 4 anos despois xa se pode protagonizar unha acción tan combativa contra o franquismo como foi o conflito de Castrelo de Miño. Eu digo, xa o teño dito máis veces no inicio do meu prólogo, que eu creo, por lo menos hasta onde sei, que é o primeiro conflito agrario importante que ten o franquismo, non en Galicia, en España. Porque, por exemplo, eu recordo agora do meu camarada Jesús López Pacheco, a novela Central Eléctrica, que non levou o premio Nadal porque se enteraron que era do Partido Comunista, entonces quedou finalista. E, bueno, é tamén o problema, tal como López Pacheco ve en determinados traballadores que están nesa central eléctrica, que teñen unha certa conciencia política das cousas, pero non pasa dai, non hai unha acción importante. A primeira acción importante é nun país manso, é nun país que nunca se rebelou, é nun país que todo o mundo pensa que é de dereitas, é nun país, etc., etc., etc. E ese país foi Galicia. O que quere dicir que aqueles que quixeron impoñernos o encoro non sabían que ian tocar unha cebra da xente que era delicada.
É certo que moita xente era reaccionaria o que quería era vender e vender ben, pero, bueno, tamén é certo que ali houve xente que se xogou algo o día que queimaron un barracón, o día que lanzaban octavillas, o día que facían este cartel ou aquel cartel, etc., etc., etc. En ese sentido, bueno, temos que estar orgullosos daquela xente, incluso da xente que tendo moi pouca conciencia política, e da xente que fundamentalmente era franquista, porque, cuidado, porque se chama, anunciei no principio, pero agora é cando concluo, porque se chama Encoro de Castelo de Miño, que está na marxe esquerda, e de feito asulagou máis terras da marxe dereita, e podería chamarse o Encoro da Vella de Ventosela, porque os de Castelo de Miño no 36 eran franquistas, e dedicaron-se no 36 a vir matar a xente a Vella dereita. Entonces, en Ventosela, en Sampaio, en Valdepereira había unha sociedade máis ou menos anarquista, a sociedade, dicíase, a sociedade. Entonces, viñan os falanxistas, tanto os camisas vellas como os advenedizos, viñan matar a xente da miña banda. Por lo tanto, hoxe sabemos moi ben, e Arturo probablemente o sabe mellor, porque falou con moita xente, que ás veces ían tipos importantes, grandes colleiteiros, etc., de Castelo de Miño, chegaban sin pedir permiso ali ao despacho do gobernador civil, tratábano de ti, e dicía, bueno, vamos a ver lo que vais a pagar, que tal y que cual, porque aquí, para que hicimos la guerra civil, para que ahora nos lleven aquí por 4 patacos, esto y tal y cual. Eso ningún de Ventosela, porque tiña un irmão morto, porque tiña un curmán morto, etcétera, etcétera, etcétera. Tuvo un protagonismo ao lado da lá que non tivo ao lado da cá, por eso se chamou o Encoro de Castelo de Miño. O autor é Arturo Reguera. Arturo Reguera foi alumno meu no curso máis grande que eu tuve na historia da miña biografía pedagóxica. O curso 60-61, cando eu cheguei a Lugo. En Lugo vivín os mellores 16 anos da miña vida. Chegou o Foz, que tamén foi no autobús. Isto é o curso de Arturo Reguera, é o curso de Geluco, Chorado Geluco, se non deixou, é o curso de moita outra xente, bueno, que eu levo no corazón. O que acontece é que moitas veces, non agora, xa me pasaba aí 10, 15, 20 anos, encontrome con eles tomando un vaso ou tomando un café, e eu non me acordo se foi un profesor deles ou foi un colega deles, alumnos, e que había ali un profesor de literatura que chamaban Don Jesús, que dicían que era un pouco inconvencional. Non me acordo se eu fui alumno daquele profesor ou eu fui aquel profesor. Eu digo aí, Arturo Reguera non o teño dito en público ni en privado, é un clásico. Eu teño unha seducción polos clásicos. O clásico grego e o latino, que son os clásicos por antonomasia, é o que ten a ponderación. O clásico é a ponderación. Por eso o clásico é o que hai que explicar en clase. Os ponderados. Non os moderados, que isto é de Rajoy, cuidado. Os ponderados. Os que ponderan. E os que ponderan, incluso en un momento dado, decántanse por unha posición extrema. Cuidadiño. Entonces, eu, que vivín bastantes anos, 15 máis que o propio Arturo Reguera, teño tido ao longo da miña vida algúns problemas de moi diversa índole, en ocasións teñolle pedido consello a él, porque sabía que era como se lle pedira un consello a Pericles ou a Sófocles, un clásico. Entón, Arturo, que vai revolucionar a historiografía sobre o embalse, bueno, hai que telo moi en conta, porque Arturo non dá puntadas sin fío. Arturo pesa ben, pondera ben o que ten que decir e o que ten que afirmar. Esta é unha das razóns fundamentais polo que este libro é un libro non importante, é un libro importantísimo. Eu podería seguir falando de Arturo, do Encoro, de Celso Emilio Ferreiro, de moitas outras cousas, pero, bueno,
ás 10 tamén tuve que coller o tren, así que agora non sei se alguén ten que falar máis, pero podemos abrir un coloquio para que falen algúns dos deuteroagonistas, dito tamén, como decían os clásicos gregos, e que estuveron ali. Graciñas a todos. Ten a palabra o clásico Arturo Reguera. Ben. En fin, despois desto é difícil falar, pero... Vamos. Ben, eu o máis importante que quero dicir é que aquí ao meu lado, a dereita e a esquerda, están as dúas persoas responsables de que este libro exista. Este librinho, bueno, según a UNESCO é un libro, porque ten máis de 50 páginas, poucas máis, pero bueno, é libro. Por qué? Por que son estes dous os responsables? Ben, Xesús, porque eu recordo perfectamente ainda o día en que eu cheguei a tomar café àquela casa do parque e que me contou o que estaba pasando en Castrelo. Naquel momento xa tiñan ardido 2 barracós, un ou 2, non me recordo, de obra queimados por os campesinos de Castrelo dunha forma totalmente espontánea, unha revolta porque chegaron os topógrafos a medir as terras e entonces comezaron a tocar as campás da igrexa para convocar os veciños e uns correron os topógrafos a pedras e outros queimaron ou, mellor dito, outras queimaron os barracós porque foron mulleres. E entón Xesús contoume todo isto que estaba pasando e isto foi, aquí teño que correxilo a él, non foi exactamente o banquete de Ceus Emilio o inicio das cousas, foi realmente, podese citar, dar como inicio de todo o conflicto a queima dos barracós que foi un pouco antes. E logo faloume de que, non sei se naquel momento ou uns días despois de que se estaba a realizar o banquete, a homenaxe a Ceus Emilio, etc. Entón, e logo, pasado a homenaxe a Ceus Emilio, e xa metidos en outro, porque logo houve todo unha acción de recollida de firmas, de un manifesto, un documento que chegamos a recoller 1.500 firmas en toda Galicia contra a construcción do encoro de Castrelo e en todo eso animounos a Perfecto Conde e a min a que fósemos a Castrelo coa idea de que escribísemos un libro. Ese libro, ben, fomos a Castrelo, estivemos ali varios días. Desa viaxe a Castrelo veñen as fotos que publica no libro, que son as fotos que non teñen outro valor que o documental, pero como documentos son interesantes, sin dúbida. E por tanto, o que me meteu en todo eso, a razón pola cual eu andive no medio de toda aquela e estive informado de todo o que se pasaba ali, pois, obviamente, é polo señor que teño aquí a miña esquerda. E logo, moitos anos despois, este señor da dereita, con todo o que sabía, tiñamos falado alguna vez, tiña contado aquelas aventuras, convenceume, a vez logo delle o material que eu tiña, que conservaba aquelas fotos, un panfleto, unha cosa que utilizou naquela exposición do 68
folga do 68, e convenceume para que escribise, cando logo organizou o libro dos 16 testemunhos, para que eu escribise todas aquelas experiencias miñas sobre Castrelo. Como digo aí nos agradecementos, eu dixenlle o que recordo daquilo non dá para o vertigo. E o Ricardo dixeme dá. E deu. Puxeme a escribir e deu. A verdade é que aquilo non daba máis que o fío. Pero xa había outras cousas. Había moita cousa que escribiuse moita cousa do Castrelo que non dicen nada novo. Mas había algún libro importante, moi especialmente, e quero, digamos, que quede o meu agradecimento, o libro de José Arias, recollido, que é un libro de memorias recollidas por Lanero, e publicado pola Fundación de Marzo, en que ese libro dame a información que a mí me faltaba, porque el conta a historia dos que estaban ali, dos que eran, ele era un home dali, dunha terra veciña, Castrelo, que ia en bicicleta ou en moto de noite a tirar os panfletos a Castrelo, e entón, ben, aclaroume moitas cousas que o que eu sabía que tiña existido, pero que non o podía contar porque non sabía os pormenores. E entón, ben, unindo a cousa e outra, pois saiu o que está aquí. O que está aquí, que penso, honradamente, que se conta bastante ben o que se pasou ali. Penso que é unha visión veraz e rigurosa do que pasou en Castrelo.